Saúdos, o 22 de xuño rematou o prazo para que a oposición chegara a un acordo para realizar unha moción de censura contra o alcalde de Ourense. Unha moción de censura vinculada á cuestión de confianza proposta por aquel que non debe ser nomeado. Tras perder esta cuestión de confianza, os grupos tiñan un mes para presentar unha moción de censura ou os orzamentos quedarían inicialmente aprobados. Sorprendentemente, ou non, tras un mes de negociacións inexistentes, finalmente o Partido Popular, o Partido Socialista de Galicia e o Bloque Nacionalista Galego non se puxeron de acordo para presentar esta moción de censura. Desde Noticias Dispersas, en nome de todos os medios de comunicación de Ourense, queremos agradecerlle aos partidos políticos que, polo menos, non nos fixeran perder o tempo asistindo a absurdas negociacións, como as que tiveron lugar en 2024, aínda que o despropósito deunos para sacar un temazo musical, porque xa sabedes que en Noticias Dispersas somos de verlle o lado positivo ás cousas. Censuremos xuntas a comer, censurémonos dunha vez, no! Todo este proceso comezou no pleno extraordinario para aprobar os orzamentos hai un mes. Ante a inexistencia do preceptivo informe de intervención, o Bloque Nacionalista Galego e o Partido Popular votaron en contra de celebrar o pleno, pero o apoio do PSDG á celebración do mesmo abriu este simpático proceso. Ao votar contra os orzamentos, o PP, o PSDG e o BNG. E os puñais comezaron a voar. O BNG amosouse sorprendido ante a orixinal estrategia das socialistas, mentres que o PP amosouse aliviado porque finalmente puidemos ver a complicidade das socialistas con Jácome. Para unha vez que os populares non lle salvaban os mobles ao alcalde, había que aproveitalo, e vai así o aproveitaron. Durante un mes, tanto o Grupo Municipal Socialista como o Partido Popular propuxéronse a sí mesmos para liderar unha hipotética moción de censura. As socialistas porque sí, e os populares porque eran a principal forza da oposición e onde se viu que liderase o goberno a terceira forza política. Un argumento sen fisuras. Ben, algunha fisura sí que había. A memoria a curto prazo, principalmente. Vivimos na simpática era da desinformación na que todo pasa moi rápido e a sociedade vive feliz na amnesia colectiva, porque estamos entrando no último ano do segundo mandato do alcalde de Ourense. O alcalde de Ourense foi alcalde por primeira vez sendo terceira forza política, apoiado e acompañado no goberno municipal en dous períodos distintos pola segunda forza política, que era, non oídes poder creer, o Partido Popular. Mentres a primeira forza política, o PSDG, iniciaba o seu particular viaxe a ningunha parte e o BNG recollía sen esforzo os froitos da simpática tradición do voto útil. E aquí estamos. Pero as cousas volveron pronto ao seu sitio e no pleno extraordinario para levantar o reparo de intervención á concesión do servizo de autobuses, o Partido Popular volveu a apoiar coa súa abstención o goberno municipal. Yo creo que la situación actual, visto ya el propio expediente, genera importantes riesgos económicos, de litigiosidad, lo está aquí diciendo todo el mundo. Quiero decir, la peor situación de todas es que siga este servicio sin prestarse en tiempo y forma, ¿no? Precario, 11 años, 7 años gobernando el alcalde. En consecuencia, resulta jurídicamente razonable, proporcionado y compatible con los principios de buena administración que nosotros nos abstengamos. ¿Me pode, por favor, explicarlle a xente que vai a comprometer vostede 50 millóns de euros sen saber se os vai a poder pagar adxudicando un contrato que carece de seguridade xurídica nun servizo público esencial do que xa mercou buses que ahora xa non entran a formar parte do servicio, do que modificou as liñas nos que non sabemos estará de acordo a nova concesionaria, servizo que non mellora e non fomenta vostede o transporte urbano? Canto lle debemos a anterior concesionaria, canto lle vamos a pagar? Dixemos que esta licitación era unha cacicada de manual, que o determinante da concesión sexa onde dormen os buses e non o funcionamento do servizo, que creo que xa indica por onde viñan os tiros. Queren acelerar a asinatura do contrato, pero o problema, como ben dixo o interventor, a figura no informe, é que non hai diñeiro abondo, por máis que o digan en 50 páxinas dun informe. E fíxense o grau de surrealismo deste contrato que vostedes traen a aprobación e vostedes xa recoñecen que o remate do mesmo, da súa vixencia, imos ter que indemnizar a empresa xudicataria porque o diñeiro non é abondo para pagar. E esa é, en esencia, o motivo do reparo que hoxe ven a pleno.
O feito de que Conectou, a xa nova concesionaria do servizo, sexa unha unión temporal de empresas da que forma parte a empresa Gavilanes non ten ningunha relevancia, porque que o propietario dunha empresa que forma parte da UTE que acaba de recibir un contrato de en torno a 50 millóns de euros en 5 anos sexa a mesma persoa que asinou o acordo entre o Partido Popular e Democracia Ourensana, polo que ambas partes se comprometían a favorecer a elección de Jácome como alcalde e que o PP conservase a Deputación Provincial, non debe levantar ningún tipo de suspicacia. Mira que sodes mal pensadas. A abstención do Partido Popular para levantar este reparo de intervención facilitou este levantamento. Pero a que viña este reparo? En Noticias Dispersas somos servizo público e imos explicalo de maneira entendible mesmo pro alcalde de Ourense, con marionetas. Hola, son o alcalde de Ourense e quero mercar todos os pastéis que hai na pastelería. Quen di pastéis, di licitación do servizo de transporte urbano. É unha metáfora, sabedes? Hola, alcalde de Ourense. Pois se queres mercar todos os pastéis, haberá que mirar se hai cartos no peto. Sí, no peto hai cartos, pero non os podo gastar porque o interventor municipal é malo. Iso non é verdade, alcalde de Ourense. Ah, malvado interventor. Claro que sí, es malísimo. Non son malo. Sí, es malo. Non son malo. O que pasa é que eu estou aquí para que se cumpra a normativa vixente. E non podes mercar todos eses pastéis que tanto queres porque os cartos que hai para pagar pastéis hai que gastalos en pagar os pastéis que mercaches en 2024. Quen di pastéis, di as débedas que tes co anterior concesionaria do servizo de transporte urbano. Es moi malo. O secretario di que podo gastar os cartos que queira. Iso non é verdade. Sí. Non. Sí. Non. Sí. Non. Sí. Non. Sí. Non. Tranquilos, a modo. Pero a ver, alcalde, se os cartos que hai son para pagar os pastéis que debes desde 2024, non os podes gastar tan alegremente. Como vas facer para conseguir cartos? Moi fácil, unha modificación de crédito. O Partido Popular seguro que me aproba, sempre me aproban. E o mellor ata o PSOE, quen sabe? Iso non é así, hai que facer as cousas ben. Malvado interventor, por que non me deixas facer o que me dá a gana? Porque estou aquí para controlar que as cousas se fagan ben, porque como sigamos así, imos acabar moi mal. Ademais, o que é un irresponsable es ti. Outro día dixeches de as empresas e autónomos coas que ten débedas o Concello de Ourense que nos demandaran judicialmente. Claro, así poderían conseguir os cartos, con intereses. Pero iso non está ben. Dame igual, eu estou aquí para gastar todos os cartos que queira. O problema con estas facturas é que non fixetes as cousas ben. E se non se fan as cousas ben, non se poden pagar as facturas. E teremos unha débeda enorme. Non me importa, porque son o alcalde de Ourense. Son o alcalde de Ourense. Un alcalde genial. Todos me queren ben, menos o interventor. A ver se consigo librarme del... Mais ou menos esta é a situación. Neste caso, como en tantos outros, o Partido Popular púxose en modo somos unha oposición responsable e non podemos bloquear Ourense. Nosotros lo que no vamos a hacer es lo que hizo usted cuando estaba en la oposición, bloquear. Que haya una controversia técnica en un expediente como este me parece relevante, ¿no? Relevante por lo menos para que no le otorguemos el respaldo político con un voto favorable en este pleno. Nosotros creemos que es básico que esta concesión avance y sea adjudicada, aunque matizo, hoy no estamos adjudicando el transporte público, estamos levantando un reparo con dos partes, si hay crédito y, bueno, el que quiera que se lea el informe del interventor. Nosotros somos un partido que aspira a gobernar en todas partes, a gobernar esta ciudad y que no queremos alcanzar el gobierno bloqueándolo todo. El que cuanto peor mejor para nosotros no funciona. Entonces, yo no me atrevo a darle la razón a ninguno de los informes que aparecen en este expediente, sinceramente. No tengo mi propia opinión personal, pero jurídicamente no me atrevo a darle la razón, ni sí ni no.
Este reparo de intervención sumábase a outro durante o proceso de licitación no que o interventor advertiu sobre a falta de xustificación obxectiva no sistema de puntuación para valorar os plans de organización de choferes, o persoal de información ou as cocheiras. Malia que o contrato foi xa adxudicado, o propio alcalde asegurou que era seguro que as outras empresas recorrerían o mesmo. Polo tanto, adiviñar como rematará todo isto resulta imposible. O que si é seguro é que será unha risa. Xa saben, somos optimistas. En fin, Ourense. Foi todo. Seguiremos informando.